Ola bonituras, son Mónica e Libros e Outros Contos, e aquí unha cagada, porque non me gusta nada ler cousas de medo, nin ver series nin películas de medo, vai vos recomendar lecturas de Samaín, a ver que vos parece. Pois comezo con esta lectura do noso querido Agustín Fernández Paz, A neve interminable, e a verdade é que é todo o que se busca nunha lectura así de terror, non? Un grupo de guionistas decide pecharse nun hotel da Fonsagrada para crear unha serie, ou non recordo moi ben se é unha serie, unha peli ou unha novela, e ao final hai unha tormenta de neve e quedan pechados nese hotel. E empezan a pasar cousas moi extrañas, espíritus, xente que está, non está, medo a morrer, pois a típica historia de Samaín. Ademais ten un final sorprendente e Agustín Fernández Paz sempre é capaz de escribir pois historias que te atrapan, que acabas un pouco metida nese ambiente da neve, de estar pechada, e a verdade é que me gustou moitísimo. A seguinte lectura é de Liam Villar Madruga, El cielo de la selva. Mirade que portada máis chula. A verdade é que me gusta moito a edición. Este é un libro difícil, sobre todo de entrar ao principio, porque é moi duro, é un libro así moi, digamos, gore, un libro onde as violencias se retratan dunha maneira moi crúa. Digamos que é unha familia que vive no medio da selva e a selva dalles de comer e refuxio a cambio de que lles entreguen os seus fillos. Esa é a historia, non? Bueno, digamos que é unha metáfora que utiliza a autora para falar da violencia do seu país, sobre todo a violencia contra as mulleres, da violencia que se exerce a veces a través dos embarazos e do parto, e, bueno, é unha historia cruenta onde a selva de verdade se come aos fillos desta xente, pero é unha maneira de narrar que custa entrar, pero unha vez que entras, pois non queres saír, nunca mellor dito. A seguinte igual os parece un pouco cliché, porque é Pel de cordeiro, de Leicia Costas, pero é que é inevitable poñela nestas lecturas, non? Vai sobre meigas, sobre bruxas, ademais está contada como en dous tempos distintos. Na primeira parte, pois contanos a historia de Catarina, que é unha meiga de fai moitísimos anos, dunha estirpe de bruxas, e contanos un pouco pois como é a súa vida, sobre todo perseguida. Algo que me gustou moito é a maneira en que narra como a xente busca todo o tempo estas meigas para que lles axude, pois igual con ungüentos, con medicinas naturais, pois tanto na enfermidade como para solucionar determinados problemas, pero ao mesmo tempo perséguenas e queren matalas porque lles dan medo, porque as consideran como fillas do demo. Entón iso está moi ben narrado na primeira parte. Na segunda parte atopámonos na actualidade, onde tamén aparecen un pouco curandeiras, unha muller que está atravesando un período de dó e digamos que fala cos seus seres ancestros, non sei, e despois todo se relaciona dunha maneira que evidentemente non podo contar, pero é unha historia moi, moi ben contada, moi ben ambientada. A min a primeira parte fascinoume e creo que é un moi bo libro para Samaín. E por último, Ensino-vos Carcoma, de Laila Martínez. A verdade é que é unha das sorpresas do meu ano lector, seguramente este entre as miñas mellores lecturas. Encantoume, sobre todo a maneira de narrar da autora, encántame isto contar sin contar, deixar aberto moito, insinuar, é unha pasada. Trátase dunha casa que, digamos, está enmeigada, ou polo menos chea de espíritus. Nela viven unha avoa e a súa neta e teñen que cargar con moitas cousas do pasado, moitas cousas que lle fixeron e que elas fixeron tamén, e a verdade é que é unha atmósfera tan asfixiante, tan ben descrita, non sei, é unha pasada de libro. Eu recomendovolo moito. Bueno, sen máis, as miñas recomendacións ata agora, tedes tempo aínda lelas todas,
seguramente vos teñades moitísimas máis ideas e moitísimos máis títulos, sobre todo se sodes moi fans do terror e do gótico. Eu quero ser fan, pero son un pouco cagada, repito, entón é complicado ler lecturas ambientadas no Samaín. Por iso, igual, para a xente que non é tan atrevida, traio este vídeo, espero que me comentedes por aquí que outras lecturas me recomendades, e nada, lede sobre todo ben, e vémonos pronto. Quisos alotes.